Ola a todos, son María Mera, actriz e presentadora e hoxe convido vos a todos a que me acompañedes a facer a compra aquí no Gadis. Vide comigo! Pois mirade, como eu fago de comer todos os días, hoxe vou preparar un risotto galego de setas con queixo San Simón que vos vai encantar a todos. E a primeira parada é coller cebola, pero ollo, que eu collo sempre a cebola morada porque ten moitas máis propiedades que as outras, máis antioxidantes e máis rica en vitamina C, así que cebola morada primeiro, pro carro. Pois o sofrito preparámoslo coa cebola morada e tamén coas setas, que como vedes aquí hai preparados de setas mixtas ou se non podedes coñer, pois solo champiñón. Continuamos. Ai, esperade, porque cantas voltas dades vos no supermercado? Ao lado das setas están as fresas e a mí encantan as fresas, postre favorito meu, fresas con nata. Mirade para aí, setas e fresas. Non se pode dar 70.000 voltas no supermercado, Agora sí, seguimos! Pois como xa vos dixen, eu sou a encargada de facer as comidas na casa e o papi as ceas, porque aquí temos o traballo moi ben repartido, gustanos moito cociñar, entón é un placer, e sobre todo que eu penso que me salvou de moitas tardes a min cas miñas cativas, porque que ledicia nas tardes de choiva a cociñar. E sabedes o que conseguín? Conseguín que agora os sábados e os domingos, oi, non me levanto da cama, dinme, mamá, quieta aí que che preparo o almorzo. A ver, póndese pedir algo máis, nada máis. Por certo, imos polo arroz e polo caldo para facer o risotto. Vide comigo. E xa sabedes que as mamás non só levamos o que temos na lista, nós chegamos ao supermercado e sempre cae algo máis, xa que estou aquí na parte de Xanceda, pois hai que pensar na merenda das nenas, o seu favorito tamén. Dous, bueno, quen di dous, di 4. A ver, e para darlle o toque especial para finalizar o meu risotto, unha vez que temos o risotto feito, que fago? Rallarlle un pouquiño de queixo San Simón e iso é maravilla! Na casa, ademais de cociñar, tamén nos gusta moito facer postres, encántanos. E eu hoxe vou facer fresas con nata, que a ver, eu digo vos que como saudable, pero a ver, algún caprichiño, pois tamén teño, para min a nata é a miña perdición, así que eu sempre levo o bote máis grande, porque nunca é nata suficiente. Xa vedes que hoxe rematei rápido e levo imprescindible, porque se chegamos a vir con nenos acabaríamos levando 10 bolsas. Mínimo, é un poquinho de esquicio en riba tamén, para que negalo. Pois xa teño todos os meus ingredientes para facer unha comida máis, que ao final, lembrade, o máis importante que temos na nosa vida é o noso tempo, así que decidide ben con quen desfrutalo.